favor, xente do merchandising, para a mesa redonda. Cando esteades, eu comezo. Vale, bueno. Pois bo día, case media tarde. Bueno, eu son Sara, vou presentar esta mesa redonda. E nada, en primeiro lugar, pois quería agradecervos a todas pola presencia como público e tamén animarvos dende xa a tomar notas para preguntar, participar e, bueno, dinamizar este encontro despois de rematar as exposicións das nosas compañeiras. O tema central desta mesa redonda é a defensa da auga, un ben fundamental para a nosa vida e o noso ecosistema que é constantemente ameazado polo modelo contaminante e especulador do sistema capitalista. Como non imos moi sobradas de tempo, pois mira, facer unha breve presentación cada unha das compañeiras. E nada, antes quero agradecer inmensamente outra vez a vosa presencia e decirvos que sodes libres de interromper en calquera momento. Eu vou levar os tempos, cada unha ten 15 minutiños, cada 4 minutos vou avisar que finaliza o tempo. E nada, en primeiro lugar vai intervir Antón Masa, biólogo, presidente e cofundador da Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra. Xa logo, cando vayan presentando as demais, pois xa as presentarei. Ala. Bon día, gracias por estar aquí, pero sobre todo gracias polo convite. Vou empezar xa pedindo perdón por unha cousa de tipo técnico. Os que coñecedes a Asociación pola Defensa da Ría sabedes que aí onde di imaxe un PNG, pois estaba na grama. Bueno, pois eso non importa moito que non estea na grama, pero que hai unha táboa. E entón, este que o fixen en un Mac, o pasei a PowerPoint, o comprobei nun Windows que funcionaba, pero aquí, pois, descolocou todos os números da táboa. Entón, eu creo que sou capaz de recolocalos. Pero, bueno, isto, xa digo, non importa moito, pero o da táboa sí que é un pouco máis importante, non? Creo que o título que lle pusemos a charla, pois, o di un pouco todo, non? A celulosa de Pontevedra, de Lourizán, un modelo de xestión irracional da auga, non? Por que? Pois porque a auga, como ben dixo a compañeira, é un ben vital para a poboación e tamén para o medio ambiente. E a utilización que fai ENCE e moitas outras industrias, non? A maior parte das industrias, pois é moi irracional. Bueno, non sei se todos coñecedes a ría de Pontevedra. Non sei se podían apagar as luces aquí porque vese un pouco... Así, ese mellor así, non? Se coñecedes a ría de Pontevedra e onde está colocada a celulosa, onde se instalaba a celulosa, esa sería a ría de Pontevedra, a zona de Lourizán, nos anos 30 e 40, non? Vale, pois esa zona era a zona máis rica, e sigue a ser, en parte, a zona máis rica no que ten que ver con marisqueo, e era tamén unha zona onde empezaba un incipiente turismo, non? Nos anos 50, por aí, non? Esa zona que xa digo que é a zona que se chama Placeres de Lourizán, estes dous, podíamos chamar estes dous entrantes, pois era o banco marisqueiro máis importante da ría de Pontevedra. Traballaban, según datos oficiais, hasta 18.000 persoas nesa zona. O certo é que inicialmente nos anos 45-46, tirándose aos 50, fíxose unha daquela se chamaba Camiño de Unión entre o Porto de Pontevedra e o Porto de Marín. Pero xa ao pouco tempo de empezar a construílo, xa empezaron a falar de autovía e mesmo de autopista. Nos anos 50 xa se falaba de autopista Pontevedra-Marín, non? Bueno, a realidade é que ese camiño que fixeron aí, mirades que deixa, pois esta parte que eran os bancos marisqueiros máis importantes da ría. É certo que daqui para a ría, para o exterior da ría, tamén seguía sendo banco marisqueiro e hoxe sigue sendo banco marisqueiro, pero esa zona era a zona máis importante do banco marisqueiro de Placeres de Lourizán. Pois unha vez que fixeron este camiño de unión, a xente, os mariñeiros desa zona, chamábanlle a esta zona que quedou
cortada, digamos, que chamábanse o Mar Chiquito. Chamábanse o Mar Chiquito porque seguían traballando aí, porque a marea subía e baixaba por uns buratos que, se vos fixades, aquí se nota que sube e baixa a marea por aquí. Pois hai hasta 8 buratos onde subía e baixaba a marea. Entón, seguían traballando aí. Pero cando empezaron os recheos para instalar a celulosa, pois xa mirades que quedou só unha zona onde se podería, teóricamente, seguir traballando, xa na práctica xa sería imposible por varias cousas. Se fixo un recheo, fixose un recheo a partir do ano 56, se empezou o recheo para instalar o que foi a primeira celulosa. Se a compramos coa que hai agora, esa primeira celulosa parece unha celulosa de xoguete. Parece unha caixa de mistos cunha chimenea. Bueno, ahora quen coñeza aquela zona sabe que é bastante máis importante. Hubo unhas loitas importantísimas contra os recheos, inicialmente, sempre loitas en feminino, é dicir, eran as mariscadoras as que loitaban contra a instalación deses recheos que logo deron lugar á celulosa. E creo que eso é importante, saber que foi unha loita como casi todas as loitas que se dan na Galiza en feminino. Podemos falar de moitas outras. Contra a autopista, pois tamén foi contra moitas outras cousas. Nos anos 60, en concreto no ano 62, inaugurouse a fábrica de celulosa, a inaugurou Franco vestido de capitán de yate, que é unha cosa moi interesante, non? Porque, o sea, ven a joder a ría e se viste de capitán de yate. Bueno, este é o que digo que bueno, vai a complicar a lectura, non? Bueno, eu centrei, polo menos a miña intervención aquí, despois no coloquio xa é outra cousa, centrei no tema do auga, porque creo que o día o requería. Ali, bueno, se pode entender que di anos, 1958-1968, 1968-2022, 2022-2025, eso se entende. Arriba, concesión en metros cúbicos por segundo, a esa columna xa mellor se entende menos, pero bueno, vou a intentar explicar. No ano 58, deuselle unha concesión a celulosa de 1 metro cúbico por segundo de captación no río Lérez. 1 metro cúbico por segundo son 1000 litros por segundo. O volumen máximo en metros cúbicos por día sería de 86.400 metros cúbicos por día podía estar captando. Ao ano serían máis de 31,5 millóns de metros cúbicos ao ano. Como un dato, direi que a OMS fixa, creo que ahora xa debe estar rebaixado eso, pero fixa en 30 metros cúbicos ao ano as necesidades de unha persoa de auga. É dicir que ao ano ENCE podía estar gastando as necesidades de 31,5 millóns de persoas en canto a auga. Non sei o consumo real que tiñan ao ano, porque en eses anos evidentemente non hai datos facilmente atopables, pero calculo que podían andar, quizás sin exagerar, polos 50-60 metros cúbicos por día. O sea, sería un pouco, non chegarían aos 31,5 millóns, pero andarían polos, a mellor, 29.000, 30.000 nos anos 50, ou quizá incluso máis, nos anos 58. Tiñan unha produción anual de 30.000 toneladas cando iniciou no ano 63. Inmediatamente pasou xa no 65, 66, xa pasaron a 80.000 toneladas. No ano 68 non lle debía de chegar o auga a ENCE, por iso digo que podían estar gastando moito, non debía chegar porque solicitou unha nova concesión e deronlle 0,05
0,5 metros cúbicos por segundo máis, non? É dicir, no 68 xa podía gastar 1,5 metros cúbicos por segundo. 1,5 metros cúbicos por segundo. Hai que tamén considerar unha cousa, que daquelas as cidades, Pontevedra, por exemplo, a captación de auga non era como agora, que hai unha rede de captación de auga e de transporte de auga a todos os domicilios. Daquela non había. De feito, en determinados momentos, Ence tiña que ceder auga ao Concello de Pontevedra porque non había auga para uso domiciliario. E mesmo nos anos 60, 70, 80 e creo que hasta os 90, en varias ocasións Ence dixo cousas como: de que se queixa a cidade de Pontevedra si gracias a nós pode utilizar a auga, porque a auga do río Lérez é nosa. Entón, de que se queixan si estamos dando auga, non? O sea, é o irracional levado ao superlativo, non? E iso, quero dicir, eu xa estaba en Pontevedra. Eu cheguei a Pontevedra nos 74, pois isto pudo ser nos 80, 90, xa decían ese tipo de cosas. E ainda non hai demasiado tempo volveron a insistir, cando hai un par de anos, no 2022, bueno, nos 2022 debe de ser, que hubo un ano de moita sequía e que se lle obligou a paralizar a produción, pois tamén deixaron caer, bueno, paramos, pero ese agua é nosa, en realidad podíamos seguir utilizando porque o río é noso, e a ría tamén, prácticamente. Bueno, xa no ano 1968, digo que se deixaba 1,5 metros cúbicos por segundo, eso equivale a 129.600 metros cúbicos por día e a 47.304.000 metros cúbicos ao ano. É unha absoluta barbaridade, non? O consumo, que agora sí que xa sabemos, o consumo era de 35 millóns en ese momento, ¿no? E no 68 35 millóns e no 2022 15 millóns de metros cúbicos diarios. O sea, siguen sendo cantidades absolutamente desorbitadas, ¿no? Paralelamente á captación de auga, hai que ter en conta que están facendo uns vertidos de prácticamente a mesma cantidade que están captando a están vertendo. Solo entre un 5 e un 10% se perde no proceso de produción, no caso de unha celulosa craft. Entón estaban vertendo prácticamente o mesmo que captaban. Estaban con uns vertidos no ano 68, a ver, que isto está... Si, no ano 68 estaban vertendo 120.000 metros cúbicos ao día. No ano 2022, o sea, e todos os anos hasta 2022, estiveron vertendo entre 120.000 entre 120.000 e 60.000 metros cúbicos diarios, e claro, estaban vertendo non agua limpa, senón agua contaminada. A partir do 2022 se rebaixou a concesión de agua, e entón agora están con 0,6 metros cúbicos por segundo, quere decir que poden coller 51.840 metros cúbicos día e hasta casi 19 millóns de metros cúbicos ao ano. Oxe, non? A mellor alguén que coñece datos sobre Altri pode estar pensando se isto é máis, menos, despois se queres o falamos. Pero decía que a cambio desa agua que collen, aparte de contaminarnos a atmósfera, bueno, Seiros foi o máis significativo desde o principio, pero contaminou a atmósfera con todos eses produtos químicos que podes ver, CO2, derivados de nitróxeno e derivados de sufre, que son os que dan lugar aos cheiros, partículas e mercaptanos. Sobre todo os mercaptanos e derivados de sufre son os que dan ese cheiro tan característico das celulosas. Por lo tanto, esta contaminación atmosférica, pero a auga que eles podían, pues a soltaban así. Esta é unha foto en marea baixa, porque todas as fotos que temos de vertido en marea alta non se pode saber que é Lourizán, porque non sae esa parte de atrás, non? Eso, quen coñece esa zona de Lourizán, aquelo é o colexio das Monxas, non? Pois eso, así estaba todos os días hasta o ano
mínimo hasta ano 2001. Porque a partir de 2001 se empezou a construir o emisario, entón entre 2001 e 2002, bueno, o emisario se construiu antes, pero eles poderan empezar a utilizalo entre 2001, por aí, pues, 2001-2002, hasta aí estuvo así, non? E aí está vertendo, sobre todo, moitísima materia orgánica, que é o que se mide con sólidos en suspensión, con demanda química de oxígeno, demanda biolóxica de oxígeno, e logo tamén nitróxeno e fósforo. E logo, mentras estuvo funcionando a fábrica de Nosa, que foi unha fábrica electroquímica que montou a propia ENCE ao seu carón para ter cloro para blanquear a pasta de papel, estuveron vertendo tamén mercurio e dioxinas, dos produtos químicos máis contaminantes dos que pode haber no planeta, non? Voume limitar aquí simplemente a decir que supuso a chegada de ENCE, aparte desto que sabimos, pois supuso a morte da ría, supuso un freo para a economía da comarca, porque realmente iban a dar montóns de postos de traballo, deso podemos falar despois, e a realidade é que os postos de traballo nunca pasaron de 400 e agora son directos, me refiro, 250. É certo que Ence fala de os indirectos e os inducidos, entón di que 5.000, 10.000 según lle conveña, non? Pero quen conta eses postos de traballo indirectos, non? Porque calquer persoa que traballa no monte, seguramente algúns de vos sois traballadores indirectos de Ence, porque contan todo que se move no monte son traballadores indirectos ou inducidos. E bueno, perdeuse o marisqueo aí, nesa zona, e iniciouse de forma exponencial a eucaliptización do monte galego e, por tanto, a destrucción da paisaxe e moitas outras cosas, non? Aí ponemos ese de Encenterra, porque teñen a cara de chamarlle a unha filial que montaron, non? Enceterra. Entón nós pusemos Encenterra e enterramos o teu monte, porque eles dicen Enceterra, salvamos o teu monte. Bueno, pois realmente é iso que fan, non? Entón aquí vou a deixar todo despois o que no coloquio creo que é máis fácil falar de todos os problemas con os postos de traballo, con a contaminación, con moitas máis cousas, non? Pero así creo que cumplimos o tempo, non? Perfecto. Vale. Pois nada, mentre están aí a preparar o PowerPoint así de palestranta, pois nada, presentala. Gonzalo Pérez, segundo persoa que vai intervir, coordinador da comunidade de Montes de Tameiga, aquí en Mos Pontevedra. Bueno, aquí non, ali. Hola, bo día, nada, mentres, agradecer a vosa presencia e o convite. Un pouco, bueno, o objetivo de hoxe digamos, da miña presentación, pois eso, é presentarvos a loita e o que conseguimos, digamos, despois de 7 anos de loita. Bueno, deste proxecto, non sei se coñecedes, que era o GS 360, tivo bastantes nomes, non? GS 360, Cidade Deportiva, era un centro comercial. Eu esa tomo a presentación, non sei onde está. Antes de seguir, tedes algunha dúbida do que falou o Antón? Tedes algo que aportar, algo que preguntarlle ou paso xa para o final? A ver que podes. Está atopas arriba.
Non sei se se ve máis ou menos. Sí. Mírase. Sí. É que ahora xa non domino Windows. Perfecto. Vale. E nada, se vos importa. Bueno, pois eso. Isto é o noso logo, a Comunidade de Montes de Tameiga. Somos unha comunidade de montes, digamos, en o que é territorio, somos relativamente pequenas. Estamos, digamos, pegados a Vigo. E entón, bueno, pues sufrimos, digamos, as consecuencias de ser unha comunidade de montes periurbana, vale? Temos dúas parcelas, digamos, de tamaño medio grande, pero, bueno, entre as dúas parcelas non chegamos a 120 hectáreas. Pues, bueno, comunidades de montes, aquí no Pontevedra non é que sean moi grandes, pero na zona de Ourense, Lugo, pues eso, ou incluso en propio Mos hai algunha de 500 hectáreas. Entonces, bueno, hai as parcelas que lle chamamos Monte Común e Monte Faquiña, que é un polígono industrial que despois de 20 e tantos anos de pelexa conseguimos recuperar. Precisamente onde falaba antes Alex desas usurpacións, bueno, pues neste caso, digamos, había unha parte forestal que era de Monte Común, onde hai o Icona e fixo as plantacións forestais, pero na outra parte, máis pegada, digamos, á aldea, nese Monte Faquiña, pois o que se fixo foi dar con unha serie de concesións a empresarios a partir dos anos 65, 70 e, digamos, aí pois empezaron a implantar empresas, bueno, o tema da excusa de traer o progreso a Mos, o emprego e tal. Entón, bueno, digamos, esas son as nosas patas, ou tamén, o que sempre tamén incidimos nas presentacións, que as comunidades de montes, tamén creo que dixo antes Alex, ao final nos ubican moito na parte forestal, pero ao final o que facemos as comunidades de montes é xestionar, pois, territorio do común na parroquia, non? Temos o Centro Cultural das Pedriñas, dentro está a Sala Rebullón, e, bueno, pois, despois un pouquiño, pois, os proxectos que temos aí, Comunidade Enerxética, Alén, bueno, biomasa e o tema da auga. Como vos dicía, pois, esas son as dúas parcelas que temos, principais, e, bueno, esta da esquerda, a de Monte Común, é onde o Celta quixo, digamos, implantar o seu proxecto. Que suporía? Iso foi no ano 2017, cando fixeron a presentación. Nos fomos os últimos, digamos, en enterarnos de todo isto. Bueno, nos e a Comunidade de Montes do Lao, que aí na parte sur da fotografía, na parte de abaixo, e a Comunidade que linda. Esta mancha de aquí é esa onde está a cidade, o que conseguiron construir pois daquelas. E a nos o que nos supoñía o centro comercial era de aquí para lá perder todo isto. O sea, nos quedamos todo isto, e esta parte que deixaban de zona verde era o que nos vendían a nosa moto de que, bueno, que podíamos cuidar eso, o sea, nos deixaban de sardineiros do señor Mouriño e do Celta. Bueno, esta é a parte de Monte Faquiña, que os dicía que despois, como os dixen antes, despois de 20 anos conseguimos recuperarla, pero o que recuperamos foi un monte comunal cheo de industrias. Entón, estamos no proceso de ordenada e un dos proxectos que temos é, pois, un reparto de enerxía fotovoltaica nas cubertas desas naves que pouco a pouco esas manchiñas son os tellados, non? E esas franxas en vermello é o potencial que ten, pois, o tema da produción de enerxía. Estos son tres que xa temos instaladas. Isto é o que levamos facendo 20 anos, non? Daquelas, cando se constituíu a Comunidade de Montes, pois se conseguiu unha primeira subvención e o que se fixo foi, pois, establecer, digamos, ese círculo de enerxía que a biomasa. O que conseguimos ao final é que a maior parte dos comuneros e comuneiras, pois, sustituíran as caldeiras de gasoil ou de gas por tema de biomasa. O sea, que felicitamos. Ao final, facemos nos ese traballo e a idea era, pois, ir quitando o eucalipto, non metelo no tema da industria forestal de Ence, inda que, digamos, económicamente non era rentable, non era moito máis rentable vender a Ence, pero, digamos, ese ten outro tipo de beneficios para a comunidade. Entón, bueno, pois ese é o ciclo, digamos, da madeira. O que sí tamén está posto no noso plan de ordenación é que esa biomasa ou esa madeira de eucalipto, sobre todo, e a de piñeiro, pois vai ser está sendo sustituída por frondosas. E dai tamén a necesidade de crear outro proxecto de fotovoltaica, porque parte desa enerxía que estábamos entregando en forma de biomasa ahora vai a ser sustituída por kilovatios. Eso, bueno, é como facemos o tema da reparto, e un poquinho centrándonos, pois eso, na parte da agresión, pois era toda esa franxa, como vos digo, non? O primeiro proxecto que nos presentaron no 2017, pois se levaba prácticamente a totalidade do monte. Se deixábamos de ser un monte comunal, como lle manifestamos en algunha das xuntas con eles, e eles, bueno, pois manifestaban que nos reconvertíramos.
Será curioso porque, decir, o sea, non somos nosos que temos unha falta de espacio, de tal, eles vendían a moto, de que tiñan que traer o estadio para ali, o mini estadio, que o futuro do Celta estaba moi comprometido se non se facía todo iso e tal. E era curioso como utilizan a masa social e a propia xente, o sea, xente moi vinculada, digamos, xente moi de esquerdas, xente, digamos, das peñas, cando nos fixemos aquela barricada, aquel movimento viceñal que chamamos as asociacións de comerciantes, bueno, os propios veciños de Tameiga, cando acudimos ás peñas non atopamos a resposta que nos pensábamos que íamos a ter. O sea, é dicir, é increíble a forza que ten o fútbol, ese sentimento que vende, que despois, ao paso do tempo, Mourinho non supo cuidar, entón esa desafección das peñas co propio presidente, non, se manifestou e agora, bueno, pues a filla, digamos, recuperou, non? Pero era curioso como, pues eso, xente moi vinculada, moi concienciada, cando lle tocabas o tema do fútbol, decían, non, iso é outra cousa, é sentimento e tal, non. É un puto negocio, que ademais utilizaron os, digamos, a masa social para chegar. É curioso que o señor Mourinho era un empresario moi grande en México, pero cando chegou aquí, o primeiro que fixo foi meterse no Celta. Con o Consello de Administración, ao cabo de uns anos, conseguiu ser o presidente. O sea, sen prácticamente poñer cartos, porque ao final pagamos todos, o sea, foi unha quita descomunal da débeda que tiña, e bueno, pois é unha maneira, digamos, dunha persona que era totalmente descoñecida, en poucos anos se senta co presidente da Xunta, co alcalde, como se dice, con Florentino, bueno, todo o que rodea o mundo do fútbol, non? Entonces, bueno, cando nos fixeron a presentación ali famoso no Paso dos Escudos, nos levaron ali como os indígenas, que se falaba antes, ali nos meteron unha mesa con unha boda e aí estaban, pois, eso, a Garda Civil, a Policía Nacional, Fiscalía, todo o politiqueo, todos os grupos políticos e tal, e xa daban o proxecto por feito. Pero claro, nos dicíamos, oye, nos ainda non nos manifestamos, os propietarios das terras e tal. Sí que estaba outra comunidade de Montes ao lado, que ao final esa sí que claudicou a primeira de cambio, e digamos vendeu pois, esa zona que vedes ali na esquerda, que xa estaba empezando a construirse da cidade, o sea, digamos a cidade deportiva actual está construída nos montes de Pereiras, e ese circuliño foi onde acabou toda esa loita. Vou así un pouquiño rápido, porque eso, temos pouco tempo. Entonces, esa modificación do Pexón caeu, ou, bueno, está en vía morta, conseguimos a través eso, dun frente que montamos ca Asociación de Comerciantes, de toda, digamos, casi sur de Pontevedra, porque tamén había moita manipulación, e antes o que falaba aquí o compañero dos empregos, o sea, pasa o mismo con Altri, pasou con Ence. De repente iban a ser 2000 empregos directos, eso posto no papel. En canto empezaron as obras, despois eran 1000, despois eran 500, e ao final a cidade deportiva pues, estarán 100, o sea, despiden polo camiño 4 ou 5.000 postos de traballo. Que cubre? Que crean unha opinión pública como que eso é progreso, como que eso vai a dar emprego, e é outra das patas na que se sustentan ese marketing de creamos riqueza, vamos a crear postos de traballo e así se compran moitas vontades. Bueno, pois eso, no noso plan de ordenación forestal, unha dos obxectivos principais era a protección da auga, aparte do tema da biomasa, como vos dixen, e manter a biodiversidade. E, bueno, isto, bueno, era 1 millón de metros cuadrados, o primeiro, tal. Isto son imaxes do proxecto, como foi cambiando, foi, digamos, o tiñan totalmente estudiado. O tema que eles aí non se deron conta, non se decataron, de que todo ese monte está inzado de, hai ahora mismo 57 pozos. E aí se calculamos que daban auga non só a parroquia de Tameiga, senón tamén a de Petelos e parte da de Sanguiñeda, os que coñecen a Bacía do Louro, pois moita auga sae dai. E iso é, pois, como o curuto da montaña, porque hacia outro lado xe a, digamos, a vertente cara a Vigo, pois aí había moitísima, ou hai moitísima auga, e é onde, digamos, non hai un sistema público prácticamente en Tameiga, nin en Mos, hai un consorcio, pero non chega a, por exemplo, a parroquia de Tameiga, o 80% da agua sale do monte. Entón aí, digamos, xente que tuvo que traballar no monte nos anos 80, 90 para meter as traídas, xente que tuvo, bueno, que incluso traídas máis precarias que había nos 70, 80, bueno, tuvieron que picar, e esa xente tamén, digamos, se puso diante de todo este, se puso todo ese proxecto. Estos son, bueno, diferentes imaxes do que iba a ser, a parte de arriba era o centro comercial e a parte de abaixo a cidade deportiva e toda esta historia. Isto nada, bueno, isto foi, pois eso, cando conseguimos a sentencia que decía que todo eso era ilegal, o problema foi que eles durante a pandemia e co permiso, digamos, da outra comunidade de Montes e co Concello, pois habían construído
un doble campo de fútbol, o sea, 2 campos de fútbol, máis un terceiro. A xustiza declarou un ilegal, pero, bueno, os campos están aí e sabemos que non os van a tirar. O sea, ao lado desa infraestructura hai unha pequena residencia, ou unha gran residencia, e levamos 20 anos cunha orden de derribo que non somos capaces de ejecutar. O sea, é dicir, nos sabíamos que o que está feito é moi complicado. O que está feito, insisto, está na parroquia do lado. E, bueno, estos son diferentes ferramentas xurídicas que se van inventando e digamos, en toda esta loita, ao que nos demos conta, no que nos decatamos é digamos, a forza que ten o fútbol, non? Foron capaces de ir metendo nesa leis de acompañamento que todos os anos meten a final de ano, pois foron cambiando, incluso conseguindo cambiar a lei do solo de Galicia. Foron metendo enmendas e, digamos, ahora os PIA, que ahora xa se chaman PIAE, Plans de Interese Autonómico, o que facultan é a que calquera proxecto ou iniciativa privada poida ter un interese público que lles permita expropiar. O sea, ahora mismo antes se expropiaba, pois, como autoestrada ou para, bueno, para as minas. Para unhas minas ou algo que se supoñía que era de interese estratégico e tal. Pero isto xa foi unha volta máis, e dicir, ahora, por exemplo, Cociña Santos ten un PIA, alá en Boimorto, me parece que é, bueno, calquera industria, ahora prácticamente calquera iniciativa pode ter un PIA. O PIA, ao final, é para legalizar ou para conseguir cartos públicos, digamos, para eses proxectos. O proxecto actual, isto eran as infografías moi bonitas que lle pintaban a xente, o estadio, aí, estas cousas. E, bueno, digamos, nestes 7 anos de loita, o que tamén nos decatamos é que precisamente eso, con autoorganización e con, bueno, pues, digamos, tocar en moitísimas portas e charlas deste tipo, concienciando a xente e tal, conseguíamos reducir o ámbito de adaptación a eso que lle chaman eles a lágrima, eso que está construído, o que estaba declarado ilegal, pero xa habían amparado con un plan especial deportivo e o seguinte paso era o PIA, e aí é onde nos tiñamos, pois, a parte tamén esa lagrimiña que se ve aí, e digamos foi o que conseguimos ahora neste último, no 2024, salvar. En toda esta batalla sí que perdemos, digamos, como nos dixo o abogado e o asesor que tiñamos de comunicación, o asesora, os asesores, vamos, foi que a pluma que perdemos en unhas instalacións que hai aquí, que isto era un viveiro que tiñamos alugado, e esta é a parte que nos van a expropiar. Entón, bueno, cando negativa tras negativa do último semestre do ano pasado, non entendíamos, e xa todo o mundo nos decía, os abogados e tal, que nos tíamos que sentar a negociar co Celta, e nos mantivemos firmes ata que en decembro, pois, nos mandaron a merda, literal, nos dixeron que nos iban a arrasar de novo, pero curiosamente, a última semana do ano, a presidenta dixo que quería ter unha reunión con nos. E como a presidenta ahora está metida nesa nova imaxe do Celta, que se apoia moito no nacionalismo, a cultura, a canteira, non? Ahora estaban outra vez en números vermellos, pois volven outra vez a que de repente a canteira vai salvar un pouco o Celta. E nos plantexou eso, nos plantexaron que nos deixaban mitad desa lágrima, despois tal, e como dixemos que non, pois a última semana do ano, bueno, que estaban dispostos a deixarnos vivir. Era curioso, o sea, decir, eso é noso, pero eles daban por suposto que era deles, o sea, o diálogo e a utilización da linguaxe era curiosa, pero bueno, nos o que fixemos foi unha asamblea informativa cas comuneiras, plantexando, pois eso, oye, mira, xa a xunta directiva coida que chegou como límite e, digamos, se estamos dispostos a retirar todo e tal. E, bueno, pois a veciñanza ao final o que decidiu que sí, que non íamos a seguir pleitexando porque foron caendo como as fichas do dominó e ao final consideramos que o que nos iban a levar pois era mínimo, o sea, con millón de metros cuadrados que nos iban a coller ao principio, pois ao final son 10.000 metros. Sí que é verdad que ao final a loita continúa, é dicir, non sabemos que iso é moi apetecible, esas infraestructuras están aí, están na Comunidade de Montes do Lao, que creo que o 60% do seu territorio perderon, e o perderon definitivamente, o sea, perderon tamén o control da auga. Por que dicimos eso? Porque o tema da auga vemos que as comunidades de auga, os usuarios que se autosestionan, que estaban como a extinguir, o Estado quere que se extingan, ao final son elementos que son de resistencia e resilientes, o sea, decir, toda esa auga que nos captamos nese monte baixa sen costar, o sea, sen consumir un kilovatio ata as casas. Ahora sí que hai unha obriga de clorar, entón hai unhas pequenas cloradoras,
E, curiosamente, a Comunidade de Montes do Lao, que tiña ese mismo sistema, a raíz deste proxecto, ahora que fixeron, teñen captación xa a 100 e pico metros. As nosas captacións que temos no monte son máximo a 12, 13 metros, son acuíferos de ladeira, que o problema que teñen é que son tremendamente vulnerables, pois eso, a proxectos que fagas en riba da, digamos, do chan. Entonces, bueno, tamén necesitan un réximen de auga de pluviosidade pois moi, eso, de chuvias moi continuas. E, bueno, pois estes son as diferentes marcas dos pozos que temos e tal. E estes dos acuíferos da vida era, pois eso, digamos, máis ou menos como estaba por esta zona, entendo que tamén funcionan así. Non sei se aquí alguna membro de comunidades de traídas, pois eso. Eso máis ou menos ten 12, 15, 20 metros, e nos o que facemos é captar esa auga donde esa rocha fragmentada. Entonces, digamos, calquera afección no curuto destas montañas pois é tremendamente lesiva para todos esos acuíferos. Perdón, quero dizer poquinho. Un poquinho, vale, pois nada, vou así moi rápido. Esos son, pois eso, toda aquela parcela que viste son todos os puntos que temos identificados de pozos e captacións de diferentes traídas. Isto era o que viña buscando pois esa xente, non? Ao final non é un sitio para facer ninguna cidade deportiva, nin calquer proxecto, porque as pendientes son bastante pronunciadas, pero o que eles viñan buscando pois era todo isto. As vistas, a ubicación estratégica, logo máis. Estes son exemplos pois, deses pozos, desas captacións. E isto de definicións de estupidez, idiotas e tal. Como vamos tan rápido, non me vai deixar. Pois aquí temos a estupidez humana, os idiotas, aí o señor Mouriño e a nosa alcaldesa. E despois outro señor que tamén era concelleiro daquelas de Vías e Obras. Señor Mouriño, pois, cando dicen ese refrán de a fame e as ganas de comer, pois ese era as ganas de comer, e esa señora, pois a idiota e a imbécil que temos ali da alcaldesa, que, bueno, digamos, isto era o progreso de Mos e tal. Que pasa? Curiosamente, pois 7 anos despois, ahora ven ese túnel, que non sei se estades o tanto, a saída sur de Vigo, pois, digamos, vai pasar por debaixo do noso monte, e ahora resulta que si, a comunidade de Montes de Pereiras e a alcaldesa están tremendamente afectados porque afecta a 2 traídas. Cando daquelas, este proxecto afectaba a 8 traídas. E a afectar a 5, o sea, 4 das nosas, máis aí hai unhas traídas que, bueno, temos están legalizadas, non? Que son, ao final, veciños que decidiron non legalizar esas traídas, pero tamén están sacando agua do noso monte. Entonces, bueno, pois nada, eso, o poder político e o poder, digamos, empresarial. Estos xa son, bueno, pois eso, diferentes cousas que estivemos facendo durante todos estes 7 anos, en diferentes, bueno, pois, aquí no Alto de Puxeiros, ali na nosa parroquia, no Concello, en Vigo, Compostela. Isto foi, por exemplo, unha manifestación xa espontánea, porque pola mañán había un pleno onde se aprobaban, pois eso, onde se aprobaban todas esas ferramentas jurídicas, falta toda a oposición aí, e entón os veciños, pois, espontáneamente decidiron xuntarse, digamos, para facer o seu pleno. E, bueno, eso, que son exemplos de que, ao final, pois, a Asociación de Veciños, Comunidade de Montes, as traídas, colectivos, de Vigo, asociacións comerciantes, Faísca, Ecoloxistas, En Acción, Greenpeace, Amigos da Terra, pois botaron unha man en todo isto para conseguir parar, digamos, ese despropósito. Non sei, creo que xa non me queda nada. Vale, pois nada, calquera pregunta que teñades, despois na... Bueno, estes son unhas curtas que están por aí polas redes, de Aberto con Fume, o lugar do monte, que, bueno, a primeira pelexa con Mouriño e tal, pero que separas que este proxecto hai 40 anos, xa o Celta e xa o avó da alcaldesa quiso facelo. O sea, a historia se repite. Entón sabemos que ahora conseguimos para isto, pero, digamos, temos que seguir autoorganizados para a seguinte ondanada que virá. Non sabemos se outra vez o Celta ou será, non sei, un Altri ou un, non sei, calquer proxecto que se lles ocurra. Pois nada. Bueno, imos seguir co terceiro poñente, que vai ser Iván Rodríguez Lombarder, xeólogo ambiental, responsável da área do Sindicato Galego en Lobenza. Creo que vouche por aquí o tempo, porque me dá un pouco de vergoña ter que cortar. Xa distribúes ti e xa fas ti. De acordo. Damos ya adiante logo.
Bueno, pois nada, moitas gracias por estar, moitas gracias polo convite tamén. Eu non veño aquí a falar dunha loita, dunha resistencia, porque a verdade é que na Mariña somos 4 voces que aparecen e desaparecen, e non hai unha resistencia, porque aí xa hai unha empresa con 3.000 traballadores, 3.000 familias implicadas. É prácticamente imposible falar de calquera. Supoño que tamén pasa algo parecido en Vigo, que custa, o sea, que hai sempre moito apoio da familia que directamente, das familias que están directamente implicadas, non, nestas empresas, non? É difícil, como se di, non, que alguén morda a man de quen lle dá de comer, non? Entón, pois, bueno, convidoume Bernardo para chegarme por aquí para falar, porque escribí un artigo na web do Sindicato Labrego. Eu traballo no Sindicato Labrego, sobre a balsa de Alcoa, porque saiu despois de moito tempo pedindo que se incrementara un pouco máis, non, a altura desa balsa de Lodos Vermellos. Saiu a declaración de impacto ambiental, non? Entón, pois, cando saiu, pois, botelle unha ollada. Había un parágrafo que me chamou a atención, vou lelo porque penso que hai que lelo directamente da fonte, non, para que vexades. Dice, é o segundo parágrafo da declaración de impacto ambiental, dice: a avaliación non inclúe os aspectos de seguridade das instalacións, estabilidade xeotécnica, seguridade e saúde no traballo, nin na minería, nin estradas e outros que posean normativa reguladora ou instrumentos específicos ou se atopen fora do alcance da avaliación ambiental, nin todo aquilo que se atopa fora das cotas 100 a 104 metros sobre o nivel do mar, nas que se pretende a execución do proxecto, nin das canteiras ou zonas de extracción de áridos de pedra, nin dos que se deriven da caracterización dos barros a depositar, nin dos plans de emerxencias interiores e exteriores. O sea que fan unha declaración de impacto ambiental, pero a mí que se despois falla calquera destas cousas, se cae para baixo, ou se hai eses lodos que veñen durante a propia tramitación. Sanidade Pública decidiu que efectivamente unhos lodos nos barros empapados en sosa cáustica que se consideraban que eran corrosivos e irritantes e, por lo tanto, residuos perigosos. Na metade dese proceso de evaluación de impacto ambiental, esa información non se volve a pasar a augas para ver se os informes sectoriais cambian despois de ter esa información, non? Entón, digamos, os que firman a declaración de impacto ambiental, como que se lavan as mans e dicen: eu de todo isto, non? O que pase desde 100 metros de cota hasta baixo, eu non dixen nada, non? O sea, que era unha cousa que me chamou moitísimo a atención. Penso que realmente merece a pena. Entón, o meu artigo simplemente é unha reflexión sobre o que vai dicindo esa declaración de impacto ambiental. Temos que pensar un pouquiño rapidamente que é unha aluminera, non? Que é unha fábrica deste tipo, non? A bauxita é a fonte principal do aluminio a nivel mundial. É un residuo de alteración dos feldespatos que se produce normalmente en unhas condicións climáticas axeitadas, non? Estes son minerais moi resistentes e para meteorizarse, para degradarse, precisan que haxa moita temperatura e moita humidade. Entón, normalmente son en zonas ecuatoriais, non? Ali a auga que vai infiltrando na terra, un pouco como esta figura que puxo o compañeiro, non? Nesas 15-20 metros superficiais se produce esa alteración, é unha cosa que son feldespatos, como se foran, non? Os cristais estes de granito, pois convirtese en unha especie de lama chea de óxidos metálicos, hidróxidos, un barro vermello, digamos, non? Entón, eso, digamos, aí é onde aparece esa bauxita, que son óxidos e hidróxidos de aluminio. Entón, o que se fai con iso é coller, desmontar todo aquilo. Imaginadevos que é unha mina a ceo aberto e que destrue completamente a cuberta superficial nos territorios nos que se traballa, non? E todo eso vai montado en barcos que chegan aí hasta o dique norte de Alcoa. Ali, todo iso, pois, que se fai para separar a bauxita do resto? Pois se mete nunha cuba a 200 grados centígrados con sosa cáustica. Entón, esa sosa cáustica fai que o aluminio reaccione co hidróxido e se forma un hidróxido de aluminio soluble, digamos, diluído nese líquido. Por decantación, todo o resto dos lodos e dos metais e tal, pois queda formando eses barros vermellos.
barros vermellos lóxicamente saturados en sosa cáustica, e todo iso se vai levando a esa presa, ¿no?, que ten agora mesmo máis de 100 metros de altura, 30 pisos de alto, ¿no? Empezou facéndose con 10 metros, lóxicamente daquela non pensaban que iba a chegar a ter 100 metros de altura, co cual, digamos, a base, a cimentación, no, o que temos aí por baixo non é unha estrutura pensada para aguantar 100 metros por arriba, no? Entón, eso nin estaba impermeabilizada ni nada, imaginadevos, no? Falamos dos anos 70, no? E pouco despois, bueno, cando o proceso precisa unha enorme cantidade de enerxía, como vedes, a 200 grados centígrados hai que poñer todo ese material, pero despois ese hidróxido que se forma de aluminio hai que convertirlo en óxido, que sería a alúmina, que é do que despois se vai sacar o aluminio. Como se saca o hidróxido a óxido? Pois poñendo a 1000 grados centígrados, ou seja, aínda máis enerxía que precisamos, non? É unha cousa moi intensiva en enerxía. De aí sacamos a alúmina. Prácticamente a metade da bauxita se convirte en alúmina e o resto, a outra metade, son barros vermellos que van para esa presa. A alúmina, a metade da alúmina se vai convertir en aluminio. Como se fai iso? Pois se mete nunhas cubetas, no? E se lles mete electricidade, no? Os ánodos que teñen esa cubeta son de carbón, entón o oxígeno de óxido de aluminio, o oxígeno se xunta co carbón formando CO2. E se emite ese CO2, no? E o aluminio queda en forma metálica e sería o que vai dar lugar aos lingotes. Para que eso se produza precisan baixar un pouco o punto de fusión, e eso se fai engadindo nesa cubeta fluoruro de aluminio. Ese fluoruro tamén é emitido co CO2. O sea, aparte de grandes emisións de CO2 as que se poidan xerar durante o quencemento de todas estas cubetas que decíamos antes, o consumo enerxético enorme que se produce, pensade que o 66% da provincia de Lugo, da electricidade consumida na provincia de Lugo, é de Alcoa. Entón, ese consumo enerxético, pois tamén, lóxicamente, hai parte que agora é renovable, pero tradicionalmente ven sendo era térmico, no? Era baseado nas térmicas das Pontes. Entón, pois, digamos, con ese CO2 que se emitía tamén se emite o fluoruro. O fluoruro é tóxico, se deposita ao redor nos quilómetros, ao redor nos pasteiros, nos campos de cultivo, ao redor da fábrica de Alcoa. Hai 10 sentencias en contra de Alcoa por diferentes tipos de emisións, no? Cuestións relacionadas coa auga. Bueno, de todo este proceso hai residuos, hai moito fluido, no? que é tratado nunha planta de depuración, entre elas as augas que empapan cando chove dentro desa enorme presa, no? Digamos 33 pisos de altura e 1 kilómetro, bueno, 0,7 kilómetros aproximadamente, como monte, máis ou menos como o monte, pois todo ese de superficie de barros vermellos. Aí chove, todo ese auga se infiltra, hai un risco de licuefacción, que é o que pasou naquel desastre no Danubio, lembrades, no ano 2010, que estes barros mesmo ten pasado cos transportes de bauxita en barco, camiño destas fábricas, que en algún caso, debido a vibracións e exceso de humidade, se convierten, digamos, que pasan de flan a natillas, e eso fai que se convierte en algo que flúe e os barcos volcan, ¿no? Pois eso pasou naquel caso, esas presas que están pensadas para ser unha presa de materiais sólidos, pois cando se convirten natillas, ¿no? Pois se produce esa emisión, ¿no? Esa emisión que naquel caso hubo 10 mortos por afogamento e 100 feridos por as queimaduras producidas por esta sosa cáustica que está empapando todos esos barros vermellos, ¿no? Entón, todo eso, para impedir que pase, o que teñen que facer é permanentemente estar con bombas sacando auga desa enorme presa para manter secos eses barros e impedir que se produza esa potencial, ¿no? Colapso da presa.
Claro, cando ti lees a declaración de impacto ambiental, pois hai os de emergencias din que eso é unha situación perigosa, non me vou estender porque que é unha situación perigosa, e os de patrimonio din unha cousa que para min é clave, non? E din, bueno, aquí o que non se di é que va a pasar cando isto remate, porque eso é un depósito que ten que estar permanentemente sendo bombeado. Quen paga eso sine die por os siglos dos siglos, sabes? Como vamos conseguir ou como se vai estabilizar eso, non? Non hai presentado ningún esquema da situación final que vai facer que eso sexa estable e seguro. Entón, na declaración de impacto ambiental, respostando a ese inquérito dos de patrimonio, din, bueno, é certo, pois, como isto dá para 4 anos, pois, cando falte un ano, para eses 4, teñen que presentar a situación definitiva, de momento adiante. Despois xa nos dirán eles como van a mañar. Digamos, é unha situación absolutamente como se vas un avión e dices, ui, estamos quedando sin combustible, a ver se construimos un aeroporto por aí abaixo, porque senón nos la damos, non? Non ten moito sentido dar para adiante unha cousa sen ter claro como vai rematar, non? O asunto, asumindo que estamos nunha situación de risco bueno, ao final, declaración de impacto ambiental positiva con esas condicións. Pero quería antes de rematar, porque isto foi no mes de outubro, e no mes de xullo houve outra cosa tamén relacionada coa xestión de Alcoa. Era que pedían, saía o Novoe, a Costas, a ocupación, para facer un emisario de 1 kilómetro. Entón, pois claro, eu dixen, ostras, un emisario novo que vamos a facer en Alcoa. Empezas a mirar, tamén está é público, podedes mirar. Entón din, non, é que non é un emisario novo, é que nunha revisión rutinaria démonos conta que non hai un emisario, hai 2. O legal non sabemos cando quedou atrancado, construímos outro, pero non lembramos cando nin ten papéis. Entón é simplemente legalizar. O sea, pero que administración temos, ¿no? E que empresa, que empresa é esta que non sabe por onde está vertindo? O sea, está facendo unha depuradora mandando os residuos e non sabe que tiña un emisario que novo, que, o sea, que non sabe nin cando, nin ten papéis de cando foi, nin cando sucedeu. Entón dixen, bueno, pero polo menos haberá controis, ¿no? Entón fui mirar porque claro, eso está vertindo aí entre San Cibrao, unha zona de baño, unha zona, ademais hai uns farallóns que tamén son espazo protegido, e fui mirar aí, non hai controis de calidad públicos da auga. A calidade que se fai nas costas é a calidade orgánica, por vertidos orgánicos, por ser un concello que dirte da súa depuradora e tal, pero de que son parámetros físico-químicos non hai esa información. Eso leva a Plus, que é a consultora que contrata Alcoa para que faga e di que todo está perfecto, non hai ningún problema ni ninguna. Claro, por unha banda dice, isto deberá ser levarlo a administración, ¿no? A facer un control de todo isto. Pero por outro lado, tamén hai unha denuncia moi curiosa de Ecologistas en Acción, que saiu tamén fai pouco tempo, que era que cando ti ves a autorización ambiental integrada, que é, digamos, eses informes de como está a funcionar a cousa, que teñen que presentar periódicamente, non sei se son cada ano ou cada 6 meses, estas grandes empresas, se desvelou, e tamén é un documento público que podedes baixar e confirmar, un PDF, que está firmado por un tal, non me lembro agora do nome, da igual, pero está firmado, cando entras nas propiedades do documento e miras a ver quen xerou ese documento, resulta que, e despois buscas en LinkedIn, ¿no? Te das conta de que é o responsable de medio ambiente de Alcoa. O sea, ese documento oficial de medio ambiente de calidade ambiental da Xunta é un documento xerado polo director de medio ambiente de Alcoa. E todas estas cousas non saen nos medios. Son escándalos absolutos, non?
son cousas que dis, pero é que pero realmente é tremendo, non? É a impunidade e a opacidade, non? É o silencio e a complicidade tanto da administración como dos concellos, en este caso concreto, pois da meirande parte da nosa veciñanza que prefire non sabelo, non? Decimos, non hai peor sordo que non quere, o cego que non quere ver, pois estamos un pouco nese caso, non? Hai moita xente que prefire non saber este tipo de cousas e somos unha minoría os que intentamos, digamos, que a xente reaccione, pero bueno, un pouco o que hai. Nada máis. Falamos despois, se queredes, de outras cuestións, non? Como isto que decías ti da fianza, que era moi interesante, non? De que sentencias, por exemplo, nos eólicos desas dónigas, de sentencias judiciais que din que algo é ilegal e que non hai maneira de que se desmonte unha vez construído, non? O que piden unhas fianzas barbarísimas. Sí, pero, por exemplo, no noso caso, xa que di, digamos, despois o Estado que con ganas esas sentencias o que fan é resarcirte económicamente. Ti non pretendes iso, creo que o tiren abaixo. Te vamos a pagar, pois, non sei, 15, 20, 30.000 euros para resarcirte dos gastos que ti tiveches. Bueno, xa para rematar, coa mesa redonda, por favor, silencio. Grazas. Vamos ter, grazas, a último expositor, a Iván Losada, técnico en xestión forestal e do medio natural e membro da plataforma contra as minas abertas, SOS Suído e Seixo. Moitas grazas ás asambleas abertas independentistas e a Universidade pola Independencia polo convite e tamén os compañeiros porque me fixestes un pouco a introdución. Nós somos unha plataforma veciñal, non? Que abarcamos como o norte da zona do Suído, cara aquí abaixo está, bueno, a plataforma, non? De defensa da sur da dorsal galega, pero nos centrámonos como na zona máis ao norte. Temos unha problemática bastante importante agora co tema dunha mina de litio que nos queren abrir pola zona do concello de Beariz, abarca, bueno, varios concellos, vou vos a mostrar. E tamén temos unha problemática bastante grande con tema de eólicos. Entón é como unha zona que ata o de agora estaba bastante virxe, non? Estamos nun momento bastante crítico. Entón, bueno, a presentación vou enfocar así un pouco máis cara ao tema das minas, pero desde un contexto así un pouco máis global, despois tamén, bueno, nos somos veciños, cada un coa súa formación, non temos nada, bueno, formación de xeólogos ou de enxeñeiros de minas pouco, non? Pero sí que tivemos moito contacto con outra xente de toda a zona, bueno, tanto do Estado como compañeiros portugueses, non? Entón temos así como un pouco pinceladas de outros proxectos que tamén están afectando os seus territorios e tivemos aí atrás tamén unha axuda moi grande dun profesor, un catedrático da Universidade Americana de Utah que se chama Steven Emmerman, que é hidrólogo e, bueno, traballou para informes da ONU para temas de minería e, bueno, tivemos así como unha formación bastante, nos últimos meses, bastante centrada no tema da mina. E, bueno, vou comezar así un pouco coa presentación que se fala, non? Agora moito do tema dos recursos que van a ser fundamentais para o cambio, non? Así un pouco de todo o que ven sendo a transición enerxética. Sí, non? Sí, bueno, é que dependendo como se lle queira chamar, pois ao final eles as empresas pois tamén, non? Xogan con moito novos conceptos, pero a día de hoxe as grandes reservas de minerais mundiais están moi esgotadas, non? Entón, pois é como sempre buscando recunchos legais para dar, non, esa cara bonita, non? De que vai a ser unha promoción de emprego, que son minerais esenciais para a transformación que ven agora, non? Entón, bueno, aí hai unhas tábuas, non sei se moi ben, pero, bueno, ven sendo
cobre, níquel, uranio, ouro, non? Diferentes minerais que foron a partir do século, pois eso, a partir do 1900, pois a súa extracción é casi máis, bueno, como máis custosa do que realmente produce, non? Esta é unha foto, non? De fai, pois eso, case a principios do século que eran as minas tradicionais, non? Ali pola zona pois tamén se sacaba moito estaño, non? Veciños que igual ahora teñen 60, 70 anos, pois comentan que os seus pais, pois de antigo, pois traballaban, iban a buscar as vetas, os filóns e traballaban moito, non? De xeito manual e vendían, viñan a buscar, empresas tamén de fora, e era como un xeito de ganarse a vida, non? Ou de unha actividade secundaria, non? Que podían vivir del. A día de hoxe, pois, os métodos extractivistas son o ceo aberto ou minas subterráneas, non? Básicamente son fontes de desperdicio, non? Porque os recursos, o que é o mineral, é como algo moi ínfimo na parte que tens que arrancar, non? Aquí ven, pois eso, os esteiros de planta, que son a rocha máis o mineral, todo misturado, os esteiros de mina, non? Que toda esa cantidade de terra, de pedras que tens que profundizar ata chegar ao mineral. Aquí, como comentaba o compañeiro, esta é unha presa mineira de Río Tinto, que agora, non sei se sabedes tamén, concederon unha nova ampliación, non? Un pouco é tamén fora do sentido común, porque está como previsto que a empresa vai ir aumentando o nivel, a altura desa presa, e ver ata que punto pois dá problemas ou non, pero, bueno, é un pouco fora de si, non? Aquí o xeito de construción tamén augas arriba, como comentaba o compañeiro Iván, pois a empresa extrae o mineral, procesa, o decanta, por procesos químicos, non? Diferentes tipos de procesos. Despois nestas balsas aquí non se ve moi ben, pero bueno, hai uns emisarios que van soltando como a auga misturada ca terra, diferentes produtos, e iso vai facendo como se fora unha praia, non? Unha marea que vai, pois a auga vai se para un lado e as partículas máis grosas vanse sedimentando, non? Aquí, bueno, puxen unha foto, igual para os máis novos non é así, pois máis coñecido, pero bueno, foi tamén unha catástrofe bastante dura para a zona perto de Doñana, aí en Alcordia, e que causou un grave problema de contaminación, non? Isto pouco se fala, a verdade, bueno, as empresas, o noso proxecto son todo bondades, non? Por parte da empresa, pero estes tipos de catástrofes é como o último, non? Os esteiros de mina, pois eso, son todos os residuos que se aproveitan unha vez que se extrae da propia canteira, pois para facer estas estruturas, non? Aquí ven un pouco, pois eso, para cada tonelada de litio producese como 5,5 toneladas de esteiros de mina. Entón é un pouco datos, non? O ouro tamén é unha dos minerais que máis residuos xeneran, e ao final son minerais que, bueno, chegan a ser como moito máis, bueno, aquí teño un infograma. Normalmente as presas utilizan o método constructivo de augas arriba. Comentaba o compañeiro Iván tamén que estas presas tenden a rachar por lo que a material queda mal asentado e causa unha falla sistemática da estrutura por liquefacción, non? Provocan tamén drenaxe ácido e bueno, tense estudiado que após 100 anos a falla estrutural é inevitable, non? E como ninguna empresa se vai a facer cargo de conservar estas estruturas, non? A Unión Europea pois decretou que para antes do ano 2030
debe producir o 10% das súas materias primas, non? Dentro do seu territorio. O 40% serían refinadas e o 25% da reciclaxe. O consenso, bueno, de impacto cero é imposible, non? Sempre vai haber ligado á minería algún tipo de impacto, que ao final é unha extracción directa do material no medio natural e bueno, outros tipos de presión do lobby mineiro, como pode ser, pois, sempre chamando a atención, non? Imos cara a un modelo con máis minas dentro de Europa e máis minas fora, non? Respecto aos dereitos humanos, pois, bueno, actualmente do que é o territorio europeo sí que temos legislacións, parlamentos e gobernos, non? Que sí que poden defender este tipo de procesos un pouco máis mecanizados, pero realmente, comparado con outro tipo de legislación, como pode ser a chinesa ou algún país do sur global, non? Como Latinoamérica, Brasil ou así, sí que estamos bastante afastados, non? Nós temos unha legislación estatal franquista, do tardo franquismo, non? Que, bueno, para algunhas persoas sí que respeta algunhas, bueno, é como máis proteccionista, non? Igual que outras europeas, pero ao final vamos cara a unha desvalorización dos dereitos humanos, non? Ao final a minería agrava e acelera esta situación e chegamos a un pouco, bueno, unhas situacións moi perigosas. Tamén as empresas, non? Enchense a boca que din que van a favorecer o emprego, que a minería xera oportunidades directas e indirectas, non? A comunidades locais. E realmente, pois, os maiores proxectos mineiros están focados casi sempre a zonas despoboadas, onde a poboación é avellentada ou hai moito desemprego. Os empregos que traen estas empresas normalmente son, pois, tecnificados na súa maior parte, que as propias persoas do lugar non van a conseguirlo, non? Que xa van a ter esas propias empresas, e son empregos que chegan a ser de moi baixa cualidade, non? O profesor americano comentábanos que el vive en Utah, e que tamén hai como unha forte presenza histórica, non? De minería. Comentábanos o tema das ghost towns, non? Son estas empresas que chegan a un pobo ou a unha localidade, montanche a súa empresa durante X anos e ao rematar a actividade, pois, vanse e deixan o pobo, pois, a morrer, non? Ninguén vai a querer ir a vivir a un sitio onde, pois, che fan unha mina a ceo aberto, onde che contaminan, onde, bueno, hai perigos grandes, non? Para a contorno. Aquí unha pincelada tamén, como comentaba, desde os proxectos estratégicos. Sí, a minería forma parte grande, non, deles. É un pouco as características que teñen que ter, pois, 100 postos de traballos directos, unha inversión de 20 millóns, e ter como, bueno, un sector considerado estrategia unha materia de prima estratégica, non? Realmente a lei establece que hai outros tipos de proxectos que acurtaría todo o trámite, non? E incluso, se unha comunidade ou un concello está en contra deste proxecto, a lei podería usurpar esos territorios, que, bueno, é algo moi perigoso, non? Para o interese sempre, o interese maior, non? Que fala a lei. Esta é un pouco a situación xa a nivel ibérico, non? Le podemos chamar. Este é o Observatorio Ibérico da Mineración. Non están todos os proxectos, como hai proxectos que xa están, bueno, pechados, outros que están en vigor. Como podes ver, pois, no noroeste, pois, sí que hai unha grande cantidade, non? De proxectos. Tivemos recentemente tamén contacto coa xente do Barroso. Ali é
bueno, se tiveron unha mina fai anos, non? Levan xa moitos anos tamén en loitas veciñais, movilizacións. O ano pasado fixeron un campamento de resistencia. A zona está considerada polas Nacións Unidas como Patrimonio Agrícola Mundial, non? Por as súas características. É unha rexión que está moi cerquiña aquí da Galiza. É moi parecido tamén a nós, non? Queren construir ou pretenden, non? Facer a mina de litio máis grande de Europa. Xa está bastante avanzado o proxecto. O profesor Emmerman comentábanos que é como a nivel mundial ou europeo a punta de lanza. Queren, unha vez que igual se consiga abrir esta mina de litio, moitos dos proxectos a nivel estatal ou a nivel europeo poden ir adiante, non? É bastante perigoso esta mina. Bueno, o 4 de abril en este cartaz vai a ver, porque tamén era un pouco toda moita información, non? Ao final nós somos como un pouco autodidatas, a medida que vamos traballando nestes temas vamos informando, pero bueno, vai vir un compañeiro de Ecologistas en Acción, outro de Dalido Barroso, máis unha compañeira de Sosuído. Bueno, estades convidados. Na Galiza, pois, temos así un pouco esta situación. Estes son un pouco os principais minerais que se poden extraer aquí no país e que están tamén en estudo, non? Vale. Non sei se vos soa Alberta. Alberta é unha provincia do Canadá que é famosa por a súa cantidade de minas, empresas multinacionais que, bueno, copan todo o sector a nivel mundial, non? Esta é unha canteira de areas bituminosas, de oil sands, que lle chaman, non? Que é como, pois, non sei, areas misturadas con hidrocarburos, carbóns, non? Que, bueno, eles aproveitan e extraen todo este material, non? É unha foto así un pouco aquí así destes camións, non? Que saen así unhas rodas que se ve como diminuto, non? Ao final é unha mina a ceo aberto que vai a recuperar todo a contorna, non? Unha vez que cese a actividade. Poño esta foto porque o noso caso empezouse a chamar Mina Alberta 1. Despois era como unha prolongación, ao final é como o fraccionamento de toda a Serra do Suído, non? De varias etapas, varias minas. Claro, unha das primeiras empresas que quería facer estudos aquí era canadense, co nome de Alberta 1, pois dábanos un pouco a intencionalidade, non? Que tiñan estas empresas. Este é o novo proxecto que sacaron agora, agora chamanlle Mina do Ade, non Mina Alberta 1. Bueno, aquí non sei se veo o curso, sí. Por aquí ven un regato, un nacemento do río do Ade, que despois vai a verter aquí ao Avia, e chega hasta o Miño, non? Por aquí, por esta zona de abaixo, collen a catación a aldea de Doade, que é a aldea que está como máis cerquiña, non? Estas son as capturas que saquei da páxina web da empresa e fala iso, pois o que vos comentaba antes, 10 millóns de investimento, bueno, o mineral que queren sacar 17, as reservas probadas son en toda o que é todo as diferentes etapas mineiras, non? que queren construir. 40 anos de duración do proxecto, bueno, un pouco todo, non? O litio como enerxía verde, se lles encha a boca, non? A xestión da auga na mina, pois é iso, ciclos totalmente inocuos, a auga vai a ser casi como o tema de alto, non? Moito máis de cualidade do que a extraen, non? Bueno, tedes aí a página web por se queredes ver, non? Este é un pouco que vos comentaba. Os concellos afectados chega desde Cerdedo, Cotobade, Forcarei, Beariz, Alama, Avión, Fornelos, Covelo, non? As outras minas, bueno, as outras
parcelas en principio non pretenden de momento utilizalas. Aquí son así como un pouco as características así un pouco da zona, non? Extraer en principio o que lles interese o litio, e despois o resto de minerais son como non sei como chama, Sus residuos. sí, non? É como pois todo ao final é as pegmatitas é como a capa que queda resultante, non? Na corteza terrestre pois quedan todos estes minerais como unidos, non? Entón, pois moitos deles teñen características incluso radiactivas, co que a xente está un pouco preocupada, non? Estas son, pois nada, vou rematar xa así un pouco rápido. Todas as empresas que estaban interesadas na zona, non? Fixeron as prospeccións. Agora realmente, pois, no 2018 Recursos Minerais de Galicia forma parte do grupo Sanca, non? Pois é a que está detrás de todo isto. O proxecto foi denegado por incompatibilidades coa rede, coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil, non contaba con informes de estudio de impacto ambiental. Agora presentaron un novo proxecto, 7.000 páxinas, querense centrar en principio na zona de Doade para despois ir estendendo todo cara ao sul, non? Tamén fallas no proceso a nivel público, falta de comunicación. Eles vendían todo o proceso como moi aberto, moi transparente, pero cada vez que se lle pedía información a empresa denegaba, ou a empresa, xa sabemos como actúan estas empresas, non? Que máis? Así un pouco como resume final co tema da auga. A zona é unha das máis chuviosas de Galiza. As principais nacentes que ten ven sendo o Lérezo, o Miño-Sil e o Verdugo Oitava, non? Grandes ríos cunha gran importancia tanto ambiental como socioeconómica, que afectarían, pois iso, dende a Baía de Pontevedra, non? Chegaría todo polo Lérez, o Vigo ou incluso o Ribeiro, non? A mina de Doade vai ser, en principio, queren facela subterránea, parte da primeira etapa, o que tamén afectaría ao lenzol freático, non? Ao final é como deixase dun lado pois todo o que é a poboación desabastecida, se teñen problemas actualmente con temas de auga, e isto preocupa moito ali a veciñanza, non? Ademais de, todo o que a extracción a base de dinamitar, sacar todo o residuo fora, eso conlevaría que queren facer tamén balsas de decantación, produciría, supoño que bastante pó e tamén drenaxe ácido, non? Son minerais tamén que todo o proceso de extracción repercute con elementos químicos perigosos, como pode ser eso, arsénico, cadmio, chumbo, e xa de propio hai minerais radiactivos, non? Fixeron estudos a Universidade da Coruña, por exemplo, estivo aí metida, non? Estas son outras inxerencias ao final de todo o proceso, porque a partir xa levamos como máis de casi 20 anos, non? Con todo este tema, desde que empezaron os primeiros ruxes, non? Co tema da mina, as últimas campañas xa foron incluso de a xente que estaba en contra da mina no propio pobo, pintarlle a casa con pintadas de la mina contamina e cousas así, non? Entón, para rematar, isto era o que nos comentaba o profesor Emerman, que se o mundo precisa outra mina, non? E quen se beneficia dele, non? Quen asume os riscos ao final dun proxecto mineiro. Nada, obrigado, xa corto.
Pois damos comezo a mesa redonda, alguén ten unha dúbida, que debes empezar, bueno, primeiro co compañeiro Antón, se tens alguna dúbida do que expuso, tens alguna cuestión, alguna puntualización, engadir algo do que dixo, preguntarlle, se non entendeches algo do que dixo. Si non fago eu polo número de habitantes que ten Galiza, calculando os 30 metros cúbicos anuais que consume cada persoa, Galiza consumiría, nos fogares galegos, consumiríanse 81 millóns de metros cúbicos ao ano. Entre os anos 1968 e 2022, Ence estuvo, ou por menos, estuvo gastando 34 millóns de metros cúbicos ao ano de auga do Lérez. Que quere dicir eso? Que Ence estuvo gastando o equivalente a toda a auga que consumían, en teoría, os fogares galegos das provincias de Pontevedra, Lugo e Ourense. Se eso é racional, pois que veñan e o vexan, non? A mí pareceme que este tipo de industrias, máis alá de todos os problemas que ten, só polo tema do auga, debían de estar imposibilitadas para montarse. É posible, e debería ser exigible, traballar en circuito pechado, porque realmente eu xa dixe antes que só no proceso industrial de unha celulosa, por menos de papel, e creo que na de celulosa soluble é parecido, só se perde entre un 5 e un 10% de auga. Por lo tanto, con unha tecnoloxía aceitada, poderían estar traballando en circuito pechado durante bastante tempo. Logo, cousas que a mellor para que se vos dé para pensar. Por que, porque non sei se vos deches conta, pero eu, por un lado, falaba de auga que se lle permitiría consumir e auga que consumían, non? Por que se lles permite consumir tanta auga si realmente no proceso se pode facer con menos auga, non? Pois, se queredes vos lo explico, pero... Vamos a ver, para bombear auga, as empresas teñen que facelo mediante bombas e, por lo tanto, teñen que gastar electricidade, enerxía eléctrica, non? O que fan é coller auga cando a enerxía eléctrica é máis barata e acumulala. Que o vai a Altri tamén o vai a facer así, ou pretende facelo así. Non o vai a facer porque non se vai a montar, pero pretende facelo así. Claro, eso a mí tamén me gustaría poder consumir só cando a enerxía é máis barata, non? Eles o poden facer. Entón, captan auga, acumulan e logo utilizan auga que queren. Por exemplo, outro dato, Ence agora pretende, e o vai a facer porque a Xunta xa lle permitiu, utilizar a auga que sae depurada da depuradora de aguas urbans da comarca de Pontevedra, non? De parte da comarca de Pontevedra, que está ali nos Placeres, pegada á fábrica, pretende collela para o seu uso industrial e logo soltala contaminada. Neste momento, xa dixen que desde 2022 a Xunta lle permite coller como máximo 0,6 metros cúbicos por segundo. Da depuradora lle van a dar 0,7 metros cúbicos por segundo. Pois eu creo que o inmediato é prohibirlles captar no Lérez, porque xa teñen suficiente auga se utilizan a da depuradora. E aparte outra cousa, na depuradora somos todas e todos nós os da comarca que necesitamos pagando esa depuración, que non la paguen, non? Porque van a utilizar a auga que nos depuramos para logo vertela contaminada. Que paguen a nosa auga, que non collan auga no río Lérez.
E logo tamén un dato para que o sepades, o río Lérez ten un caudal de auga 4 veces menor que o Ulla. Neste momento, Ence está captando máis auga no río Lérez do que se lle pretende permitir a Altri na Ulla, no río Ulla. Solo para que queden algúns datos aí. Eso non quere decir para nada que nós ou eu poda estar a favor de un proxecto como de Altri, non? Pero quero decir, por relativizar un pouco, porque se está a falar dunha macrocelulosa en Palas de Rei, máis macrocelulosa esta. Só hai unha cousa pola que non é máis macrocelulosa, porque ocupa menos espacio físico, pero consume máis auga, produce máis toneladas de pasta que a que di que vai a producir cando este a tope Altri. Xa hoxe xa produce máis toneladas Ence que as que podría producir Altri co proxecto que presentou, que serían 400.000. Pero es que Ence xa ten solicitada, e lo concederán, ampliar a produción hasta 700.000. En este momento está alrededor de entre 476.000 e 500.000, pero vai solicitar para 700.000. Quero dicir que hai que relativizar as cousas. E xa digo que isto non para nada quere dicir que se poda poñer Altri. Altri non se pode poñer nin no Ulla, nin no Lérez, nin en ningún lado. Entre outras cousas porque non ten sentido poñer algo que para nada esa zona o necesita, non? Algunha dúbida? Xa non só da palestra de Antón, senón de Gonzalo, dos Montes de Tameiga, ou de Iván Rodríguez, algo? Tens algunha dúbida? Algunha aportación? E vostedes? Pues falamos nós. A tope. Eu quería comentar algunha cousa. Primeiro, que non me lembrei de decir que o sindicato labrego está en todas estas loitas, que está metido en todas as loitas contra a minería e contra os eólicos, que é unha organización que o que defendemos é a vida no rural, vivindo dignamente do rural, tanto calquera explotación que sexa incompatible co mantemento da calidade de vida no medio rural, pois o sindicato labrego vai estar sempre en fronte e está sempre en fronte. E despois o que quería tamén comentar, porque é interesante este tema da minería, é que non sei se o ano pasado, de que foron o ano pasado as xornadas? De que foron estas xornadas do ano pasado? Porque estivo por aquí... Que? Foi de minería. Entón seguro que vos contaron do decrecemento ou da crise de materiais e crise enerxética, seguro que se falou, digamos, da febleza desta teoría da transición enerxética, estas minas de litio, estos minerais esenciais para esa transición, son minerais esenciais para unha transición inviable, unha transición que non vai suceder, que non vai acontecer, porque estamos falando dunha transición eléctrica. Unha transición eléctrica e a electricidade nada máis que o 20% do noso consumo enerxético. O sea, a nivel mundial e a nivel do Estado español, que é dos máis electrificados, pois é o 23% do consumo enerxético. O resto non é, agora mesmo non é electrificable, e probablemente hai parte que agora non pode serlo e hai parte que nunca vai serlo, o sea, é imposible, non se vai facer. E despois que cando aínda que puxéramos estas 4 ou 5 minas, digamos, en marcha, non dan para facer esa transición. O sea, as contas son de que teríamos que ter como 40 veces máis produción de minerais da que temos na actualidade, o sea, que son absolutas fantasías descabelladas. O sea, hai que resistirse
porque non é certo, o sea, non hai, non ten ningún sentido, non? A maioría da parte de mes destas cousas pasa como cos eólicos, son proxectos puramente especulativos, o sea, é unha empresa que simplemente por decir que ten aí unha mina ou unha licencia en tramitación sube a súa cotización en bolsa, pero moitas veces esa empresa é unha empresa, nos eólicos polo menos, que se juntaron 4, puxeron 3.000 euros para facer un SL e a empresa se chama Parque Eólico non sei que SL, e son empresas prácticamente individuais, digamos que unha vez que tramitan eses permisos e consiguen que a administración les dea para adiante, entón ese parque eólico non o van construir ni nada, van a levar en todo caso a alguén para embolsarse os cartos que les dean por ese proxecto que esteña a ver. Obviamente, calquera digamos, visión estratégica cara ao futuro, tanto enerxética como mineira, precisaría ter un plan. Para que queremos esa electricidade? Para que queremos esa electricidade, esa duplicación ou triplicación do potencial enerxético galego? No Estado español, desde o ano 2008, cada vez consumimos menos enerxía eléctrica, tanto que se falou, non? É como no ano 2015 vamos facer ahora 10 anos do protocolo do Pacto de París, e o ano pasado foi cando máis emisións de CO2 se produciron. O sea, por unha parte van os discursos e por outra parte va a realidade. A realidade é tozuda. Non estamos consumindo máis electricidade. Entón, para que queremos seguir tendo parques eólicos e centrais paradas ou producindo prezos negativos que as propias empresas despois dicen que quebran, cuidado, que se siguen estando gratis a luz durante a noite ou tal, pois ou no mediodía, porque están producindo moitos os paneis solares, pois que eso así non pode seguir, pois é que non hai consumo. Se non hai consumo, como vamos consumir? Se estamos pechando, non electrificamos o tren, os coches eléctricos sabemos que son inviables, que os países que os puxeron máis en marcha xa están dando para atrás. Porque non hai maneira de cargar todos eses coches, non hai cobre para facelos, non hai cargadores, non hai infraestructura. O sea, todo é unha construcción que non ten lógica capitalista, non? Hai que transformar o modelo en algo verde, ecológicamente sostible, pero en base a que seguir extraendo de forma desmesurada recursos naturais en vez de carbón, litio ou cobre. Pero se fora viable, non é que vamos a destruir todo o planeta, pero é que vamos a facer algo. Pero é que non, é que vamos a destruir todo o planeta e vai gripar na mitade, porque, pero anda, se resulta que estes camións das minas, estes camións se mueven con diésel, non son eléctricos, non? Entón, os países ainda están por desenvolverse, os BRICS ou que chegan ainda, é como ti non podes consumir os recursos que nos levamos decenios consumindo, pero desde que transformar en algo que non o van a poder facer, que non o van a poder facer porque non teñen o mesmo. O diésel, agora mesmo sabedes que vai subir o imposto que a Unión Europea di que eso de diésel barato xa non, e que ten que igualarse o imposto do diésel co imposto da gasolina. Por que iso? Porque estas áreas bituminosas, este fracking non sirve para facer diésel. O petróleo este bello que pinchabas e saía así para arriba, pois xa leva desde 2005 que cada vez se produce menos. Estamos sustituindo ese petróleo de calidade por estas mezclas de áreas bituminosas, de petróleos ultrapesados de Venezuela con petróleo do fracking, que son cousas que non sirven para facer diésel. Entón, podemos ter gasolina, pero non podemos ter diésel. O diésel va a haber que deixalo para a minería, para o transporte de camións, e para que os camións terán que ir pasando a tren, que non hai outra, e ainda así, claro, vai ser, quer dizer, vai haber unha transición eléctrica, pero unha transición eléctrica que vai obligar a que o volumen de economía vai a ser máis pequeno, porque se ti con electricidade vas poder ter o 30% do que tes agora con combustibles fósiles, pois vamos a ser 100% eléctricos, sí, pero co 30% do volumen actual da economía. E iso
é algo que é impepinable porque é xeoloxía. É que non é negociable. Non poder decir, no, pero vai aparecer algo máxico que a fusión fría, non? Ou cosas destas que saen de vez en cuando. Eu lembro hai xa 40 anos Iñaki Gabilondo na SER indo unha tertulia desta, xa había tertulianos daquela, pero na radio, e decía a ver, está claro que as enerxías fósiles son agotables e que vai haber cada vez menos, e decían, e como as renovables non dan. Xa decían daquela, agora estamos aí que renovables, pero como renovables non dan, o futuro vai ser que cada quen vai ter na súa casa unha antena parabólica captando a radiación dos agujeros negros. Non era Florentino Fernández, non era un humorista, era en serio. O sea, este tipo de cousas, estas fantasías tecnoutópicas que dices, como é posible, non? É que nin, pero o que sería unha cargallada de todos os demais. Pois non, aí quedou a cousa, que sí que o futuro iba a ser que cada quen íbamos a captar enerxía así nas nosas casas. Pois iso que hai cousas que escoitas por todas partes, sen ninguna base científica, técnica, sen ningún modelo realmente sen ninguna proba, e con eso nos levan adiante. Sabes? O hidróxeno verde. O hidróxeno verde, que agora xa están todas as iniciativas europeas dicindo eu non sei nada, eu non me quero hacer xa diso, eu non me meto niso. Por que? Porque saben que é imposible, porque saben que a rendibilidade é dun 10%, o sea, se estás metendo 100 kilovatios ou 100 megavatios de enerxía renovable para sacar 10 de hidróxeno verde, quen paga iso? A onde vamos con iso? É que non ten viabilidade ninguna económica. Entón, no momento que se poden hacer números. Eu quería tamén apuntar unha cousiña, xa, a modo tamén, xa que simplemente, o sea, se falou aquí na mesa do tema do valor das cousas e tal, o valor da auga. Aquí en Galicia temos, non sei se vos estades moi concienciados, pero a veces cando vamos a facer estas charlas e nos pasaba cos veciños, sobra agua, días como a hoxe, non sei que, non é verdade. O 3% da agua mundial solo é potable e dese 3% xa se calcula que un 30 ou 40% está contaminado, vale? O sea, aquí en Galicia temos moitos problemas, hai moitas zonas contaminadas por nitratos, por, bueno, temas tamén por xetos industriais, pero digamos, no propio campo, digamos, hai problemas. Entón, nós estamos vendo tamén os acuíferos, por eso eran tan importantes e o Celta naquele momento non valorou eso e, digamos, foi unhas faltas da súa previsión, o sea, eles tiñen moi controlados certos aspectos do proxecto. Entonces, simplemente, a auga era nosa, a auga, pues en este caso falamos das comunidades de montes como grupos organizados de autogoberno e tal. O sea, a auga é nosa, o territorio noso, o tema da minería. Despois a parte da enerxía, e hai unha cousa moi importante que non, bueno, a veces dicimos nas charlas, hai unha cousa que tamén é enerxía, auga, pero o tempo. O tempo aquí que no rural, que normalmente pois hai tempo para falar, para pensar as cousas. Eso que realmente, digamos, a nos serviu en todo isto. O sea, decir, ter suficiente tempo para organizarnos, para pensar que é o que nos viña. Cando nos estábamos ao principio de 2017, fomos os últimos en enterarnos de todo este proxecto. E xogamos unha cousa durante 2 meses que nos permitiu muitísimo a xente da xunta directiva, a xente que estaba máis implicada, incluso os nosos propios veciños se nos botaban en riba, porque estábamos calados buscando información do que se nos viña en riba, do que era un centro comercial, do que era un fondo de inversión, que só hai 2 no mundo que se dedican a proxectos, por exemplo, comerciais, pero ao final son todo o mismo, dá igual, o sea, minería, centros comerciais, non sei, eólicos e tal. Entonces, digamos, todo ese tempo que necesitamos para interiorizar que é o que se nos viña encima e hacia onde, digamos, iba todo aquelo e que as ferramentas ou, digamos, recursos que tiñamos a man. Entonces, eso tamén é moi importante. E aquí, no rural, normalmente o tempo corre de outra maneira. É precisamente iso, o sea, a auga nosa, o territorio noso e iso que nos toca. Entón, bueno, non sei aquí a xente, descoñezo se sodes aquí desta contorna, bueno, tento que aquí no suído estaban afectados,
e eso, que sepades o valor da auga, que sepades o valor da enerxía, o valor, digamos, do noso territorio. Entón, eu simplemente lanzaba iso para que quedara para nosa, bueno, pola Villa Manta. Bueno, non sei como imos de tempo. Vale. Chao. Pechamos. Moitas grazas de verdade outra vez por asistir, por falar. Deixademe acabar, por favor. Moitas grazas igualmente por haber estado aquí presencialmente para explicarnos a cada unha do voso, bueno, das facetas de que estades máis concienciadas. E nada, xa agora na comida, que teña máis dúbidas, calquera cousa, falamos, pero a xente ten fame.